Pontevedra converteuse hoxe no escenario da primeira conferencia de alcaldes post-Covid-19, un encontro organizado polo Eixo Atlántico e no que o principal obxectivo era marcar as liñas de como serán as cidades tras esta pandemia, unha nova etapa na que os poderes locais teñan maior capacidade de intervención. Nós olhamos para estas circunstâncias que hoje vivemos, sobretudo como uma oportunidade para reforçar a capacidade de intervenção dos poderes locais, de reforçar o espírito de colaboração entre estes mesmos poderes e, sobretudo, também de apresentar propostas concretas, é disso que também falaremos hoje durante toda esta sessão, às entidades regionais, aos governos nacionais e à própria União Europeia para sustentar aquilo que serão as políticas de recuperação que esperamos que venham a ser concretizadas nos próximos meses. É a primeira vez en Europa que alcaldes, presidentes de Cámara de dos países, porque aínda que sexamos os mesmos somos dos países, verdad? Reúnen con expertos de alto nivel para plantexar medidas políticas e non medidas electoralistas. Medidas do que as cidades precisan nesta nova etapa que entramos e non pequenas peticiones apenas para gañar unhos votos. Entre as propostas que hoxe se puseron sobre a mesa destaca sobre todo a innovación e digitalización, porque sen dúbida nesta era post-Covid-19 será fundamental investir en I+D+I. Nada va a ser igual despois da pandemia. É como cando acabou a Segunda Guerra Mundial, ábrese unha etapa nova. E unha das cousas que hoxe se incidiron aquí, e agora vai a continuar o debate, foi na importancia da innovación, da digitalización, que foi dito por Lara e por Ricardo, nas cidades para mover unha economía de cualidade, para mover un emprego de cualidade. Aquí é unha carreira loca polo emprego, aínda que sexa emprego basura. É importantísimo tamén traballar de cara pois, a reconstrucción das cidades do futuro, donde o I+D+I, donde a innovación xoga un papel clave fundamental, donde xa se están facendo moitísimas aportacións en este eido, donde a investigación non pode quedar olvidada como si se fixo en anos pasados e donde ten que ser clave fundamental para facer economías solventes, economías fortes, economías pegadas ao territorio. Os concellos queren xogar un papel fundamental nesta etapa post-Covid-19, por iso exixen formar parte do plan de reestruturación. O que reivindicamos tamén é que se nos escoite, que se nos deixe participar e que despois se nos dote de recursos, sobre todo tamén recursos económicos, formar parte dese plan de reestruturación no eido de idear a folla de ruta tendo en conta aqueles que estamos máis cerca do territorio, máis cerca dos cidadán, que nos están trasladando as súas preocupacións, os seus problemas, donde temos competencias, pero donde non as temos tamén é fundamental que se nos escoite, se nos deixe participar de maneira activa e que despois se nos dote, evidentemente, deses recursos. Unha das liñas principais de traballo deste Eixo Atlántico será tamén promover unha maior cohesión entre Galicia e o norte de Portugal, apostando pola competitividade da Eurorrexión, así como tamén polas políticas de economía circular.